Que tal? Boas tardes. Primeiras palabras do presidente do Goberno sobre a decisión do Supremo na que se condena o fiscal xeral do Estado por revelación de segredos. Sánchez mantén que Álvaro García Ortiz é inocente. Manifesta a súa discrepancia ca decisión do Supremo e confirma que inicia o procedemento de substitución. Tamén apunta un recurso ao Constitucional cando se coñeza o texto da sentenza. Las sentencias del Tribunal Supremo, como no puede ser de otra manera, las acatamos. Pero en una sociedad democrática como la que vive España, desde luego, podemos manifestar nuestra discrepancia sobre la orientación de esta sentencia. Numerosas aerolíneas entre la Siberia deixan de voar a Venezuela por seguridade. Faltan horas para que se cumpra o primeiro ultimato dado por Washington a Nicolás Maduro. Galicia ten unha importante comunidade venezolana que sofre as consecuencias ás portas das vacacións do Nadal. Y de verdad que es triste ver cómo ahora se sienten que después de todo lo que han ahorrado y han trabajado aquí, pues no van a ver a sus familias en diciembre. En avión seguen buscando a Manuela Conde e xa van 7 días. Familiares e voluntarios peitean a zona onde a viron por última vez na aldea de Rubillón. A muller de 73 anos padece Alzheimer e levaba posto ese día unha chaqueta branca e un pantalón verde. Tamén continúa desaparecida Clotilde Teixeira en Lalín. Os últimos operativos rastrexaron varios puntos, pero polo momento a muller de 53 anos continúa en paradoiro descoñecido. O Museo da Olaría do Seixo abre as súas portas para amosar séculos de oficio e creatividade. Ofrece un percorrido polas ferramentas e as pezas que fixeron do bolo un referente na tradición alfareira. Con este espazo buscan poñer en valor o pasado e achegar ás novas xeracións este patrimonio e, quen sabe, se recuperar de paso esta tradición perdida. A fabricación das pezas era doméstica, era na casa, nas distintas casas do pobo do Seixo, e fundamentalmente feita por mulleres, que tamén era unha característica moi singular desta alfarería. O presidente do Goberno realizaba na comparecencia tralo cumio do G20 en Suráfrica a súa primeira referencia explícita á decisión do Supremo contra o fiscal xeral do Estado. Sánchez cree inocente a Álvaro García Ortiz, manifesta a súa discrepancia coa decisión do Supremo e confirma que inicia o procedemento de substitución. Tamén apunta un recurso constitucional cando se coñeza a sentenza. Nosotros respetamos las sentencias del Tribunal Supremo, como no puede ser de otra manera, las acatamos, pero en una sociedad democrática como la que vive España, desde luego, podemos manifestar nuestra discrepancia sobre la orientación de esta sentencia. Y yo la manifiesto. Y la manifiesto porque creo en la inocencia del fiscal general del Estado. A que fora fiscal xeral do Estado e ministra de Xustiza, Dolores Delgado, acudiu hoxe a unha concentración no Supremo que acusa os xuíces de loufer. Acudiu xunto a Baltasar Garzón, a primeira manifestación contra o Supremo pola condena ao fiscal xeral do Estado, García Ortiz. Trátase do primeiro fiscal xeral do Estado condenado e inhabilitado. En Santiago tamén houbo concentración. Consideran que García Ortiz é inocente e califican a condena de manobra política. Feijóo reclama nun vídeo en redes sociais baixalo IBE da carne, do peixe e dos ovos. O líder do PP anuncia que volverán tramitar a proposta para que se vote no Congreso. Acusa o Goberno de subir impostos, o que fai complicado, asegura, chegar a fin de mes. Son propostas, dixo, para poder vivir e que destacou que un produto como os ovos subiu un 78%. Por eso lo volveremos a llevar. Alfonso Rueda anima aos alcaldes e alcaldesas do seu partido a seguir traballando para reivindicar a importancia que teñen para a cidadanía os gobernos unidos, estables e que se centran na xestión. Nun encontro cos 42 rexedores populares da provincia da Coruña, Rueda defendeu que fronte a un PSOE desfeito e un BNG cada vez máis nervioso, o Partido Popular debe seguir gobernando unido e estando á altura do que lles piden os veciños. A Unión Europea intenta reelaborar o plan de paz para a Ucraína remitido por Donald Trump. En Xenebra reúnense delegacións da Unión, os Estados Unidos, Ucraína e representantes de Alemanha, Francia e o Reino Unido. O obxectivo, cambiar o proxecto de paz norteamericano, que se considera unha cesión total aos desexos de Rusia. O foco de paz para a Ucraína está agora en Xenebra e existen fortes diferenzas entre o plan de paz de Trump e o que pretende a Unión Europea.
En primeiro lugar, considérase que o texto dese plan é puro entreguismo aos desexos de Putin. De feito, especulouse con que o texto foi remitido por Moscova á administración estadounidense que se limitaría a reenviarlo a Ucraína. Ata tal punto iso cobrou forza que o secretario de Estado norteamericano Marco Rubio optou por desmentilo vía Xe. A proposta de paz foi redactada polos Estados Unidos. Ofrécese como un marco sólido para as negociacións en curso, escribiu. O propio Marco Rubio encabeza en Xenebra a delegación estadounidense xunto ao negociador especial Steve Witkoff. As representacións de Ucraína, a Unión Europea, Alemania, o Reino Unido e Francia tentan refrear as cesións a Rusia. Ucraína, os Estados Unidos e os europeos queremos a paz, pero nos queremos unha paz sólida e duradeira, explicaba o presidente francés Macron nas horas previas. Esa paz sólida é o que está en xogo en Xenebra. Os europeos amósanse en contra de cesións que aparecen no documento de Trump como a entrega a Rusia da rexión do Donbass íntegra ou a forte reducción das forzas militares ucraínas. Este último aspecto considérase que deixaría a Ucraína indefensa e moi exposta a novas invasións rusas no seu territorio. Tanto é así que trascendeu que unha parte dos congresistas republicanos non concordan con Trump e consideran que está disposto a ceder demasiado ante Rusia. Iberia e outras compañías suspenden voos a Venezuela tras o aviso dos Estados Unidos de América por unha actividade militar en aumento. A Bianca, a portuguesa TAP e Gol tamén cancelan os seus voos a Caracas. A decisión xa ten repercusións e xa se traslada a imaxe dos voos que operan este domingo no país. Como poden ver nesta imaxe de radar, apenas hai actividade aérea no país venezolano. As portas do Nadal, esta decisión afecta a comunidade venezolana que vive no país. Son o colectivo estranxeiro que máis medra. Actualmente hai máis de 53.000 venezolanos en Galicia. Tamén son moitos os galegos residentes alí, en Venezuela. A cancelación afecta a operacións programadas, comezando polo voo do vindeiro luns. Iberia comprometeuse a revisar a situación constantemente para determinar a data para retomar a ruta. Air Europa e Plus Ultra manteñen as súas conexións. Hai meses que moitos venezolanos compraban os billetes de avión para reencontrarse cos seus familiares e seres queridos polo Nadal. Mucha gente, conocidos de la asociación, que llevan muchos años trabajando aquí, han reunido dinero para poder por fin, después de tantos años, ver a su familia ahora en Navidad, traer a su mamá, a su abuela, a su primo, aunque sea de vacaciones, para poderlos ver, tocar. Nosotros los venezolanos somos muy chanchulleros para Navidad, somos muy amigables y de verdad que es triste ver cómo ahora se sienten que después de todo lo que han ahorrado y han trabajado aquí, pues no van a ver a sus familias en diciembre. A tristeza pola cancelación das viaxes súmase a preocupación pola situación que se vive no país. Con todo, moitos manteñen a esperanza de que todo isto serva para algo. Por lo menos es una medida que combate la criminalidad que tenemos en Venezuela y que es el origen de todo este daño que hemos tenido tanto a nivel de país, la destrucción y también para los daños a tanta cantidad de venezolanos. No hay duda de que de repente esas medidas a la larga son buenas para nosotros poder por fin acabar con este sistema que nos está agobiando y nos está matando en Venezuela. Agardan que a suspensión dos voos co país sexa temporal e que pronto poidan abrazar os seus familiares. E seguimos con Iberia. A compañía denunciou un acceso externo non autorizado a un almacén de datos que compromete datos confidenciais de clientes, como nomes, correos electrónicos, teléfonos e números de identificación da tarxeta de fidelización Iberia Club. A aerolínea indicou que non se obtivo ningún dato completo nin utilizable de medios de pago. A compañía asegura que a información contida nese sistema de intercambio de información é limitada e non é operacional, polo que non puxo en risco a seguridade dos voos. As chuvias torrenciais que afectan a Vietnam dende hai días deixan xa polo menos 90 persoas falecidas. Hai 12 desaparecidos. As inundacións e os corrementos de terra causados polas intensas e prolongadas chuvias están a afectar as provincias do centro e o sur do país. Hai rúas e vivendas completamente anegadas. Tras varias xornadas de illamento, as autoridades lograron distribuir axuda nas zonas máis afectadas que estiveron durante días sen electricidade, sen sinal telefónico e sen auga potable. Os habitantes continúan utilizando canoas, barcas e táboas de surf para desplazarse. O sueste asiático atravesa unha tempada de tormentas tropicais e tifóns especialmente dura.
Nos Estados Unidos acaba de certificarse a primeira morte dunha persoa por unha variante da gripe aviaria, a H5N5, que ata agora só se detectara en animais. Trátase dun paciente do estado de Washington que faleceu a causa das complicacións que sufriu. Segundo as autoridades, é un adulto maior con doenzas previas que seguramente se contaxiou con esa cepa por estar en contacto con aves domésticas infectadas. As autoridades sanitarias insisten no baixo risco de contagio porque non hai evidencia de transmisión entre persoas. A Asociación de Propietarios de Vivendas de Uso Turístico organizou este domingo en Sanxenxo o seu primeiro congreso para analizar o novo marco normativo e fiscal que regula este tipo de servizos. Puxeron en común as súas principais necesidades e novos modelos para darse a coñecer máis aló das grandes plataformas de reserva de aloxamento. Desde o 1 de xullo, as vivendas de uso turístico que en Galicia superan as 26.000 deben contar cun número de rexistro do Ministerio para poder figurar nas plataformas de reserva. Ademais, concellos como Santiago ou A Coruña teñen ordenanzas municipais que regulan esta actividade. Todos estes cambios normativos que xa foron rexeitados e recorridos por Abiturga antes do verán son os que analizan no primeiro congreso da asociación. Insisten en que se provocou unha situación de inseguridade xurídica e que se lles aplica unha regulación con carácter retroactivo a unha actividade que levan anos desenvolvendo. Temos a declaración responsable da Xunta de Galicia, temos que pedir ao Goberno do Estado e logo aplicar as normativas municipais. Cantas normativas? Ao final, isto que está facendo é, nos deixaron en mans, en este caso, dos registradores da propiedade, que aquí tamén temos que velar cos criterios de cada registrador, e ao final vemos en moitos casos nunha indefensión total. Moitas dicen, non, mira, eu non o publico en plataformas, xa me buscarei a vida, pero eu non podo asumir estes custos, non? Aseguran que as novas restricións non están provocando que se incorporen estas vivendas ao mercado do alugueiro tradicional. Moitos propietarios dicen, non, prefiro tela pechada antes de estar en batallas judiciais con un inquilino de que non me paguen en tempo e forma ou que non me devolva a vivenda nas condicións que as entreguei. Insisten en que o seu servizo en moitas localidades é un motor económico máis e a única opción para acoller a demanda turística que hai no verán. Durante esta xornada estudaron diferentes casos de éxito e tamén novas fórmulas de promoción digital que lles permita unha maior autonomía para xestionar os seus negocios. Queda un mes para a Noiteboa e seguro que moitos están pensando en volver a casa para vivir estas datas cos seus seres queridos. Coa reducción drástica de prazas aéreas, a alta velocidade conecta Madrid con Ourense en pouco máis de 2 horas. Unha opción real que, co aumento da demanda, fai incrementar os prezos. Nos días entre semana, o billete máis barato rolda os 40 euros. E nos máis caros, hai algunha opción por baixo dos 100. Iso sí, a fin de semana previa, o 24 de decembro, o asento máis barato supera os 50 euros e os máis caros, os 110. Ademais, varias xornadas teñen o tren do mediodía xa cheos sen opción de adquirir ningunha plaza. E isto na chegada a Ourense, porque, por suposto, desplazarse a outras vilas ten un sobrecusto. Por exemplo, a Vigo, onde os billetes máis caros para estas datas superan xa os 120 euros. Andrea Otero. Si, a un mes do Nadal, os prezos máis elevados da alta velocidade atopámolos aquí en Vigo. Se queremos vir dende Madrid os días previos do Nadal, os prezos xa superan os 120 euros. E o motivo, por suposto, a oferta e a demanda, xa que Renfe establece os seus prezos en base a isto. Pero esta situación non é nada fora do normal, xa que outros anos tamén se rexistraron prezos así de elevados. O que sí que os usuarios notan unha tendencia a alza, sobre todo nestas datas sinaladas do Nadal. O que está claro é que tanto Vigo como Galicia son destinos clave do Nadal. O ano pasado, en 2024, para estas festas rexistráronse máis de 2 millóns de usuarios que viñeron en alta velocidade. La vez caro, ha costado 100 y pico que ha tenido que pagar mi hijo y es caro de Madrid aquí. Nosotros venimos de Valencia y pues 200 euros, así. Sí, ida y vuelta. Los billetes de tren se han encarecido, los hoteles se han encarecido, las nocheviejas, o sea, todo en general en la provincia de Pontevedra. 106,70 cada billete. Somos dos, ida y vuelta, pues unos 400 y pico euros. El venir de Madrid y volver a Madrid. Si fuera más barato, pues sería mucho mejor, la verdad. Co mes de decembro, as portas chegan as ceas do Nadal, un importante incentivo económico para os restaurantes, pero tamén un momento moi esperado por moitos. Este ano soben os prezos, pero non se percibe mingua nas reservas, que se veñen adiantando varias semanas.
Cas festas do Nadal ás portas, un dos ritos tradicionais é a celebración de ceas de amigos e de traballo. E aínda que os días máis solicitados son as últimas fins de semana de decembro, moitos restaurantes contan con todas esas datas xa reservadas. Nos funcionamos moi ben en Nadal, pero este ano sí que é certo que todo empezou como moi cedo, como a xente moi tola por reservar, por non quedar sin sitio, e a verdade é que moi contentos, moi ben. Estas datas constitúen unha cita social importante, pero tamén un revulsivo económico considerable para os restaurantes, que nestes días poden chegar a facturar ata un 25% de todo o ano. Tanto como para nós, como para calquer restaurante, é unha época moi fuerte que hai que saber aproveitala. Entre mes e medio que se sabes traballalo ben, podes salir beneficiado. Este ano os prezos tamén volveron subir con respecto aos menús, aínda que os restaurantes procuran ofrecer posibilidades á medida de todos os petos. Son 3 menús que van dende os 55 euros, que é o máis económico, ata os 80. Sí que é certo que a xente normalmente se vai ao máis económico. Nos abarcamos desde os 45 euros hasta os 65 euros. E ainda así, bueno, son prototipos que temos, que o cliente pode vir, modificar, cambialos. E como a competencia tamén é dura, non deixan de aparecer ofertas diferentes, como a Cea do Peregrino en pleno conxunto histórico de Santiago, que ten reservadas as súas 250 prazas, pero con pernotación permiten aínda participar nunha experiencia singular. É como unha gran familia. Empezamos a cenar todos xuntos, terminamos todos xuntos, é unha cena como unha gran familia, e así o din os peregrinos. Fai 17 anos que se fai, e normalmente xa a maioría deixa a reserva dun ano para outro. Aínda que os restaurantes confirman unha suba generalizada dos prezos, tamén aseguran que os clientes seguen respondendo, porque desfrutar dos amigos e da familia ben merece un sacrificio. Continúa a busca de Manuela Conde, a muller de 73 anos, desaparecida hai unha semana en avión. Padece Alzheimer e foi vista por última vez en Rubillón. A familia pediu a colaboración cidadá para localizala. Demetrio Morenza, que máis sabemos? Pois de momento non hai resultados desa búsqueda, unha búsqueda que se vai retomar nuns minutos despois dun pequeno descanso, repoñer forzas para continuar rastrexando cada recuncho de toda esta zona. Lembremos que hai 7 días, foi o pasado domingo cando se viu por última vez a Manuela xusto aquí en Rubillón, e dende entón non se deixou de buscar. O día está a complicar bastante estas tarefas por o clima, non deixa de chover e polas temperaturas bastante baixas aquí neste concello de Avión. 7 días despois da súa desaparición, continúan buscando a muller de 73 anos que foi vista por última vez na aldea de Rubillón, no concello de Avión. Os labores de busca retomáronse arredor das 10 da mañá, coa participación de efectivos do Grupo de Emerxencias de Avión, da Garda Civil e coa axuda un día máis dun grupo de voluntarios. A muller, que sofre Alzheimer, estaba de visita coa súa familia nunha segunda vivenda que teñen na zona. A contorna é moi complicada para a busca, con moito monte e con camiños aos que é difícil acceder. En Lalín tamén seguen coa busca da muller de 53 anos que desapareceu o luns pasado e que continúa sen dar resultado. Foi vista por última vez camiñando pola Estrada Nacional 525 á altura da parroquia de Filgueira. Despois de que rastrexaran todos os lugares polos que adoitaba camiñar, a busca foise ampliando a toda a periferia do concello. Polo momento, segundo informou esta mañá a Garda Civil, non hai ningunha outra pista que permita acoutar o rastrexo. Xa van máis de 1,5 millón de litros de auga derramados pola calzada da Rúa Escocia de Lugo, segundo calculan os veciños desta zona, por mor dunha avaría nas canalizacións da traíra que leva sen amañarse dende hai case un mes. E o peor é que a avaría parece ter unha solución moi complexa, porque, ao parecer, todas estas infraestructuras están feitas con amianto e teñen máis de 40 anos. Da mágoa ver derramarse tal cantidade de auga na Rúa Escocia en Lugo nunha avaría que leva así hai case un mes e que semella ter unha solución complicada. A ver, yo lo vi justo antes de Halloween, vaya, y cuando me volví en el puente pensé que lo habían arreglado y no lo arreglaron, entonces no sé de quién depende eso, pero vaya, que me parece como un mal gasto de agua, digo yo, ¿no? Y empezó a salir agua de abajo del suelo al hacer el agujero. Pues creyeron que iban a taparlo, pero no lo dieron tapado. Empezó a salir agua y agua y agua. Así dende hai case un mes. É tal a cantidade de auga que semella que remanece aquí como se fose un manancial, pero non é o caso, xa que se trata da auga da traída. Es una fuga de agua de una tubería municipal que pasa por este jardín de esta casa. Esa tubería era una tubería de amianto que hace aproximadamente
8 o 9 años, fue reformada con todas las condiciones, pero que parece que la solución que se hizo en aquel momento no ha sido efectiva y tiene una fuga. Ao parecer, esta avaría só é a parte visible dun problema estrutural. Es una zona que está con tuberías de amianto de más de 40 años. Entonces lo que ha ocurrido aquí ocurrirá en otras zonas por el deterioro y por las características tóxicas que tienen todas estas tuberías. Segundo nos contan, as máis das tubaxes que subministran a auga potable desta área de Lugo están compostas de fibrocemento, un material construtivo que libera fibras canceríxenas se rompe ou se deteriora. A exposición urbana dedicada á pegada de Castelao na Coruña menceu destrozada logo dun acto vandálico que aconteceu de madrugada. Varios dos cubos expositivos instalados na Praza de Lugo apareceron arrincados e tirados no chan con danos visibles nos paneis informativos. O Concello, que xa traballa na avaliación dos desperfectos, anunciou que abrirá unha investigación para identificar os responsables para que paguen os danos e asuman as consecuencias xudiciais deste acto de vandalismo. Esta semana celébrase o Día Mundial do Cancro de Páncreas, un dos máis agresivos. En Galicia, en 2023, este cancro foi o terceiro de incidencia. Aumentaron os casos en homes 266 e máis mulleres foron diagnosticadas 290. Na nosa comunidade, este tumor é o terceiro que remata con máis vidas, só por detrás do de pulmón e o de colorectal. E o diagnóstico é aquí importantísimo. Falamos dun cancro silencioso que crece rápido e os tratamentos actuais non son demasiado efectivos. Por iso, a supervivencia a esta enfermidade está por baixo do 9% en 4 anos. O cancro de páncreas moviliza a comarca de Valdeorras. Este domingo celebrouse unha das citas benéficas máis destacadas da comarca coa carreira das cidades contra o cancro de páncreas en Vilamartín. Nela participaron unhas 900 persoas. Esta é a 8ª edición e este ano ten carácter solidario dobre. Os ingresos das inscripcións dos que colaboran a través do dorsal cero serán destinados íntegramente a investigar o cancro de páncreas. Os participantes tamén poden recoller bolsas con sementes de carballo e sobreira para plantar e axudar así a recuperar Montes Carderón o verán pasado. Todavía queda moito por facer, por iso estamos hoxe aquí, para, entre todos, colaborar ca investigación do cancro de páncreas. Todo o que se recauda aquí en Vilamartín e no resto de cidades de España que se unen a este proxecto vai destinado a financiar dúas becas, unha beca en investigación básica e outra beca en investigación clínica. E todo isto estamos seguros que vai a favorecer e vai a mellorar o panorama do cancro de páncreas. As persoas maiores, principalmente as que están soas, son as destinatarias dunha asistencia de inteligencia artificial nacida na Universidade de Vigo. Serenia, que como se chama, permite conversar, ofrece contidos adaptados e pode recordarlles cando hai que tomar unha medicación. Podes preguntarme sobre cousas que te interesen. Podemos facer a nosa rutina. As persoas maiores que viven soas son as destinatarias de Serenia. Está dispoñible para ordenadores, para WhatsApp e os sistemas operativos de Apple e Android. Esta asistenta da conversa, avisa da hora das pastillas e entretén. Temos, ao final dous perfiles, non? É a persona máis autónoma, que está nunha etapa na que, sí que lle ven ben ter un asistente no seu día a día para acceder de forma máis sinxela a información, estar entretido. E despois temos outro perfil máis dependiente, no que sí que ten máis relevancia a parte de cuidados. Serenia fala galego, español, catalán e inglés. Ten unha versión básica gratuita e outra premium de pago. Xa empezaron a probala con fundacións e asociacións de familiares de enfermos de Alzheimer. Nunca queremos falar de que isto vai a reemplazar o contacto humano, non? Pero sí mitigar ou axudar, complementar, non? Que eu penso que estamos en ese punto no que hai demasiada demanda, non? Desafortunadamente os servicios de cuidados están saturados, hai moita demanda, hai pouca oferta e isto de alguna forma mitiga ou axuda a eses cuidados, non? A investigación que deu lugar a esta asistente empezou na Universidade de Vigo hai 10 anos. O proxecto tomou impulso co desenvolvemento da intelixencia artificial ata constituir unha empresa. En Vigo, un gimnasio celebrou o seu 15º aniversario cunha homenaxe aos socios que levan con eles dende o primeiro día. E ollo que non son poucos. Hai 128 abonados que non se deron de baixa dende 2010.
Foi unha festa de aniversario con música, decoración con globos e regalos. Tamén houve unha gran torta para compartir cos abonados a un centro deportivo que leva 15 anos velando pola saúde dos veciños de Coia. Si podo, veño todos os días, porque sempre hai diversidade de cousas que, bueno, si temos tempo que agora estamos xubilados, pois vennos moi ben. Tes de todo, agua, máquinas, clases dirigidas, tes de todo un pouco, e tes horario libre. Abriron en 2010 e xa superan os 16.000 abonados e o cento de traballadores, malia seren moitos, aseguran co ambiente casa familiar. Dende a dirección quixeron homenaxear os socios máis constantes. 128 persoas en total que leven 15 anos con nós, pois creo que era o momento nun ano redondo como este para recoñecelos, para facer unha festa e para agradecerlo. El personal es encantador, me animan mucho las compañeras. Y la verdad, yo me encuentro aquí como en mi casa. Aquí sempre hai bo ambiente, estamos como unha familia despois de 15 anos, cando entras pola porta xa te pregunta polo teu nome, non eres un usuario máis. Os nomes de todos quedaron inscritos nunha das paredes do centro e un gimnasio público xestionado por unha empresa galega que ofrece adestramento libre, clases dirixidas e mesmo actividades ao aire libre. Centos de posibles compradores ou curiosos visitaron este domingo na xornada de clausura o Salón do Vehículo Usado e de Ocasión no recinto feiral de Vigo. Os concesionarios oficiais de Vigo ofertan nesta 13ª edición máis dun milleiro de turismos dos seus stocks de kilómetro cero, demostración, de executivos ou vehículos de ocasión. Trátase dunha oportunidade de mercar un coche novo, revisado e con garantía, e todo iso a bo prezo. Este salón funciona muy bien, la gente viene con muchas ganas, a veces es más como que esperan ellos por nosotros que nosotros hacia ellos. Y se nota, no sé, la gente viene con ganas, sé que viene como a tiro fijo muchas veces, obviamente hay muchas dudas, hay gente que lo quiere posponer para más adelante, pero nada, vienen con ganas, la verdad es que muy bien estos días. Poco que hemos visto, pues está muy bien presentado esto y hay vehículos interesantes. Bueno, el estilo de coche ahora mismo que predomina es lo que más estamos viendo en todas las marcas, es el SUV, eso ahora mismo se comió el mercado. Después seguimos teniendo gente que necesita una berlina o necesita un estate para la familia, pero lo más normal en este tipo de sitios es un coche pequeño, segundo coche para la familia. Vos precios, vos coches, interesante para facer un cambio de coche, que fai falta. O prezo de algúns alimentos segue disparado. Un deles é o café que dende maio de 2024 ten un incremento acumulado do 54%. E isto non se nota no seu consumo, que o ano pasado volveu a aumentar un chisco. Os españois toman de media máis de 560 cuncas ao ano. Máis da metade bebenas na casa, por iso o que tamén aumenta é a marca branca. Aínda que para moitos tamén é un placer facelo nunha cafetería. No Día Mundial do Café Expreso, ese café rápido, propio de Italia, o prezo segue subindo, pero segue sendo a excusa perfecta para xuntarnos. De feito, esa vertente social do café é unha das razóns polas que, malia o prezo, poucos están dispostos a renunciar a unha boa cunca. De feito, nos últimos anos aumentou a demanda do café de especialidade, máis caro co comercial. Neste local da Gaiteira da Coruña preparan unhas 300 cuncas diarias. Apostaron por un café de especialidade, a pesar das reticencias dunha clientela inicialmente descontenta co prezo. Se quejaban y yo decía, ay, ¿qué hice? Y bueno, lo empezaron a probar y vienen todos los días. De hecho, repiten. Yo he trabajado en varias cafeterías y siempre era un café. Y sin embargo aquí se toman 2, 3. Preferiron reducir un pouco a marxe de beneficio e ofrecer un produto óptimo a un prezo asumible. Aquí, o café con leite o máis consumido custa 1,70 €. Sí que vale la pena pagar ese poquito más para tomarte un buen café. Lo pagas bien porque es totalmente diferente. O sea, es un producto que está moi bien tratado. Non pagan moito máis cos clientes doutros bares que traballan con café comercial. Hai 2 ou 3 anos costaba sobre €1, €1,10. Y ahora 2 es el que menos, son entre 1,62 e lo más barato. Pagamos máis porque o prezo en orixe está disparado, entre outras razóns porque as malas colleitas dos últimos anos reduciron o stock nun contexto de demanda crecente. España non está entre os países máis consumidores de café, aínda así, cada día bebemos máis de 67 millóns de cuncas e non semella que esteamos dispostos a prescindir delas. Me es igual. Porque como me gusta lo tomo, es como el que toma un Rioja, ¿verdad? Le importa un rábano, pues a mí igual. No, el café
Pues si no tomamos café, ¿qué hacemos? Me gusta tomarlo fuera porque es un motivo para reunirte con alguna amiga o tomar, bueno, con algún familiar. Porque o café tamén é a excusa para xuntármonos e compartir. Cada vez que un artista de renome, como Taylor Swift ou Oasis, anuncian unha nova xira, as entradas esgótanse en minutos e pouco despois xa se ven en páxinas de revenda a prezos abusivos. Agora, o goberno británico quere poñer fin a este negocio lucrativo. Un dos detonantes desta decisión foi a xira de regreso de Oasis. As entradas esgotáronse en minutos, pero as horas xa se podían atopar na revenda por prezos que rondaban as 5.000 libras, uns case 6.000 euros. O goberno quere acabar con estas prácticas abusivas, prohibindo a venda de entradas a concertos, eventos deportivos e outros espectáculos por un prezo superior ao orixinal. E unha vez aprobada, a lei permitirá multar ás empresas con cantidades que rondarán o 10% dos seus ingresos anuais. Esta decisión chega, ademais, na semana despois de que varios artistas británicos como Coldplay, Dua Lipa ou Radiohead pedisen públicamente a Keir Starmer poñer fin a estas prácticas que consideran perniciosas. Grazas, María. Estamos ás portas da tradicional festa de Acción de Grazas. Nos Estados Unidos e no Canadá, familias e amigos reúnense para cear. E tamén o fan os que viven fora, con pequenas adaptacións na data e no menú. Iria Soengas. Sí, hoxe vanse xuntar nesta Casa de Santiago unhas 15 persoas para celebrar o Día da Acción de Gracias. Nos Estados Unidos e en Canadá é unha festa nacional que ten lugar cada cuarto xoves de novembro. Malía que aquí tiñan que facer algún axuste do día e tamén no menú, o importante é xuntarse todos para pasar ese día cos máis achegados. A festa orixinariamente era unha celebración da colleita, pero foi adquirindo novos significados culturais e religiosos co paso do tempo. Mantense sempre que se dedica á gratitude e á unión familiar arredor da mesa en que o protagonista é o pavo acompañado de verduras e outros produtos do outono e sobremesas como a torta de cabaza. A queixería Airas Moniz de Chantada suma un novo galardón internacional. Esta semana foi distinguida en Suiza nos Premios Mundiais do Queixo pola calidade do leite que emprega nas súas producións. Os queixos doutras 5 queixerías galegas tamén foron distinguidos neste certame. O galardón á queixería Airas Moniz nos Premios Mundiais do Queixo recoñece as mellores prácticas e habilidades no pastoreo. Era a primeira vez que a entidade organizadora dos premios entregaba esta distinción. Os queixos de Airas Moniz xa recibiran 2 medallas de ouro e unha de prata na anterior edición dos galardóns. Neste caso, o que se premia non é o produto en sí, senón o manexo dos animais e a calidade do leite. A non utilización de ensilados, o pastorear cando hai pasto todo o que se poida, e producir en base a forraxe, sempre e cando poda ser pastoreado mellor, e senón por forraxe conservado, pero sin ensilados, é dicir, teríamos que facer ervas secas. Os integrantes de Airas Moniz nos fai moitísima ilusión cando nos premian un proxecto, porque iso é un contexto moi global, non? Cando premian un queixo, bueno, é un queixo un día con os catadores, e, bueno, sí que nos fai ilusión, pero cando premian o proxecto sí que parece que todo ten moita máis consistencia no tempo. As producións doutras 5 queixerías galegas foron recoñecidas na Gala dos Premios Mundiais do Queixo, que se celebrou esta semana en Suiza e que reuniu máis de 5.000 queixos de 46 países. As marcas premiadas foron Casleiras, Galmesán, Queixerías Arrianas, Queixerías do Eume e Central Leiteira Galega. O queixo Castelo de Pambre, da denominación de orixe Arzúa Ulloa, recibiu unha medalla de ouro. E dende hoxe, o Concello ourensán do Bolo conta cun museo para dar a coñecer a tradición oleira que había na aldea do Seixo ata mediados do século pasado. Un oficio que nesta zona levaban a cabo as mulleres, cun torno baixo que precisaba de 2 persoas. Intentan reproducir algunha das pezas típicas da olería do Seixo, Elisca e a pedánea desta pequena aldea do Bolo onde poucos gardan xa memoria dunha tradición que desapareceu a mediados do século pasado. Poucas persoas que se lembran que como pequena iba a xuraría mover o torno, camao, sí, como cando era pequena, sí, e esta señora xa ten 96 anos. Estaba unha maneira de traballar que tiñan que eran un torno de man, eran 2 mulleres á vez, unha daba o torno e a outra iba colocando barro. Barro que traían os homes, pero as mulleres encargábanse de darlle forma e cocer as pezas.
É fundamentalmente feita por mulleres, que tamén é unha característica moi singular desta alfarería. E despois, todas estas cerámicas feitas en distintas casas chegaban aos fornos que efectivamente eran comunais no sentido de que as distintas casas, as distintas familias facían, aí cocían as cerámicas e despois as levaban, pois sabemos que tiña unha distribución moi importante. Chegaban mesmo ata a Coruña. A escavación dun deses fornos comunais permitiu reproducir moitas destas pezas. O que caracteriza e singulariza esta alfarería son estas decoracións digitadas. Tiñamos información escrita de que podían vir do século XVIII e grazas a estas intervencións arqueolóxicas, pois bueno, da un xeito confirmamos a antiguidade, podemos además datar o forno, que parece que o forno, a última cocción, foi do século XIX. O forno que empezaron a escavar o ano pasado, consolidalo e que quede como un sitio que se poda visitar in situ. Estímase que no Seixo puideron existir ata 5 fornos comunais, unha tradición oleira que quere pôr en valor este museo, que acaba de abrir as súas portas no Castelo do Bolo. O actor estadounidense David Henry, coñecido pola serie Como conocí a vuestra madre, conquista aos seus seguidores dende Santiago de Compostela. En plena rodaxe da segunda temporada da súa docuserie Seeking Beauty, o intérprete compartía as súas impresións asegurando que algo cambia en ti aquí. Iso confesaba tras percorrer a cidade. Pois veña, cando son xa as 3 da tarde, momento perfecto para saber que teñen preparados os compañeiros de Hora Galega para esta tarde. Moi boas, María. Que tal? Moi boas. Aquí en Hora Galega xa estamos quentando motores. Por qué? Porque comeza a tempada de gastos, que si Black Friday, que si regalos de Nadal. Non se preocupen que hoxe temos unha experta, unha analista en custos que nos dará as claves para mercar, pero con sentidiño. E, por certo, que claro, falando de gastos, arrancan esas ceas de empresa, de amigos, además cada vez adianta máis. De feito, onte mesmo estivemos grabando nun restaurante onde se estaba a celebrar, así que hoxe veremos que deu de sí. E, por certo, que estaremos tamén en Vigo, daremos puntos imprescindibles para visitar a luces de Nadal. É como cada domingo o noso cociñeiro Miguel Mosteiro que nos dará as claves para preparar un turrón de chocolate, nada máis e nada menos. Así que a partir das 7:30 aquí no Hora Galega. E dende México chegan as impresionantes imaxes de millóns de bolboretas nas fragas de Ollamel e Piñeiro na reserva da biosfera de Michoacán. Son moitos os que ata finais do mes de marzo van poder gozar deste espectáculo da natureza. As bolboretas monarca chegan a México tras unha longa viaxe dende o Canadá, atravesando os Estados Unidos para, finalmente, pasar o inverno nas 5 áreas que se protexeron como santuarios en México. A información, xa saben, continúa actualizada minuto a minuto na nosa páxina web en e24.gal